a todos entre os máis novos, a todos os rapaces, gracias por esa camiseta tamén. Alégrame ver que haxa tanta xente nova na escola do club, porque, bueno, cando eu empezaba apenas éramos rapaces, eu era sempre o máis pequeno, e xa tiña 17 ou 18 anos, o sea que sí. Alégrame ver toda esta canteira, non? A todos, gracias por estar aquí, gracias por o apoio de todos estes anos, por seguir defendendo os colores do club. Porque para min, bueno, como sabedes, levo na fluvial dende o ano 2000 ou 2001, o sea, xa uns 15 anos defendendo a este club. Estou moi orgulloso sempre polo trato recibido por todos, dende a directiva, os compañeiros que tiven, pois moitos e moi bons, dos que gardo un gran recordo. Unha gran época da miña vida, cando estamos viaxando por España na furgoneta, un montón de carreiras, trialóns, dualóns, que seguro que moitos que estades facendo agora. Bueno, pois pola miña parte moi feliz e moi contento por como foi este ano, por conseguir este quinto campeonato do mundo, e lóxicamente especial. Todos os campeonatos do mundo son importantes, pero o quinto, entrar na historia do deporte, pois algo que xamais non podía imaginar cando empezaba, non? Xa fai moitos anos. Entón, nada, tamén decirvos que isto anímame a seguir adiante, o que ano que ven temos un objetivo moi importante, como son os Xogos Olímpicos de Río. Bueno, pues tanto eu como o meu entorno, Carlos, a xente que está comigo, vamos a traballar o mellor posible para chegar en boas condicións e por lo menos loitar aí o máximo. E seguro que vos tamén estades apoiando e bueno, se vai agradecer. Nada, gracias por vir, espero que